Pasos que levan a algures. Pasos reais que nos indican que estamos fora dos nosos estudios. E isto é o bo que ten a radio, que viaxamos lixeiros de equipaxe e deste xeito podemos argallar para vos esta complicidade sonora que chamamos un autor, un libro e un espazo. Javier Pedreira Guicho leva moitos anos colaborando en Efervesciencia, pero esta tarde é o protagonista da nosa sección literaria, o que implica ter que desplazarse. E, curiosamente, esta localización a suseriches ti, pero é a primeira vez na vida que pisas este sitio. Moi boas tardes, Guicho. Efectivamente, é a primeira vez que veño aquí, e iso que está moi relacionado conmigo. Parece increíble, non? Que nunca estiveras aquí. Efectivamente, nunca coincidira antes. E tiveches que desplazarte, eso tamén unha pista. Efectivamente, non estou na miña cidade habitual. Bueno, xa estamos dicindo moitas cousas, porque estamos nun lugar relacionado, eu coido, que é bastante con este libro que teño nas miñas mans. O libro que recén saído do prelo Los nativos digitales no existen, editado por Deusto. Isto é porque nos atopamos non Cuidadín. hai que botar o freo, non o podemos dicir, porque esa sí que é a vosa tarefa. Se queredes levar de balde un destes exemplares, tedes que poñer as neuronas en modo on e sacudir as orellas. Arrincamos. Javier Pedreira Guicho é un dos creadores de Microxervos, como ben coñecen os nosos ointes, un dos blogs de ciencia e tecnoloxía máis lidos en español, e colaborador dunha chea de medios de comunicación, entre eles, como xa dixemos e ben sabedes, Efervesciencia. E de feito xa levábamos moitos meses na sección de Guicho, nesas guicherías, seguíndolle a pista ás orixes do libro Los nativos digitales no existen. E coido, Guicho, que o feito de meterte na aventura deste libro foi como pedir unha carta aos Reis Magos e que trouxeran todo o que pediches. Pois máis ou menos, sí. Este libro surdiu dun encontro casual entre Susana Lluna, que é outra coordinadora do libro, máis eu, hai uns meses xa, en outubro de 2015, e dixemos, imos facer un libro que fale de todo isto dos nativos digitais, vamos a contar que non existe. Empezamos a falar cos distintos autores que nos pareceu que podrían encaixar no libro, e todos dixeron que sí, encantados e rapidamente. Así que sí, foi como escribir a carta aos Rexes e que che traían todo. Hola, soy Susana Lluna, coordinadora de Los nativos digitales no existen. Esto es recibir los artículos y los capítulos de un montón de autores y achucharles para que entren en tiempos. Me dedico a la estrategia digital desde hace ya unos cuantos años y soy mami de 2 supuestos nativos digitales con muchas comillas. Bueno, la experiencia de coordinar un libro con gente tan grande ha sido absolutamente maravillosa. Se sumaron a la experiencia todos desde el primer día, no hemos tenido que convencer a nadie, sino que la misma idea se vendió sola y la idea de donar todos los beneficios de los derechos de autor, yo creo que fue lo que les hizo a todos reaccionar de esa manera tan rápida, además de recoger en un mismo proyecto, en este caso un libro tanto en papel como en versión electrónica, todas las inquietudes que tenemos como padres sobre cómo debería ser o cómo deberíamos acompañar a nuestros hijos en su educación digital. O que se está contando, Susana, é que os dereitos do libro os donades a uns proxectos que tamén teñen relación co contido do mesmo. Efectivamente. Unha das cousas que teníamos claras desde o principio era que queríamos que o libro se compartira todo posible, a información do libro se compartira todo posible, por eso é con licencia Creative Commons. Pero tamén tiñamos bastante claro que os destinatarios principais deste libro, pais despistados, formadores que tamén andan un pouco despistados, non se levan moi ben cos formatos electrónicos. Entón, buscamos unha editorial que sacara o libro en formato árbores mortos, como digo eu habitualmente, en papel. Inda que atopamos enseguida a Deusto, enseguida aceptaron publicar con esta licencia, implica que íamos a recibir uns dereitos de autor. Entón, dende o principio, decidimos que os íamos donar a algunha iniciativa que se alineara cos obxectivos do libro. Esta iniciativa é Makers, que é un proxecto de axuda en acción
que ten como objetivo achegar as competencias digitais das que falamos no libro, das que nos parecen tan importantes, a rapaces e rapazas de toda España que están en risco de exclusión social. Inda que o mellor pode parecer, polo teu perfil, que o mellor se ti coordinas un libro, eso vai estar dedicado ao mundo internautico, pero realmente este é un libro de educación. Efectivamente, un libro dedicado a pais, educadores, tíos, familiares de todo tipo destes supostos nativos digitais que son vítimas do engano, do concepto este raro dos nativos digitais que parece ser que non lles hai que ensinar nada. Pois non, están moi perdidos, teñen un montón de carencias e se non somos conscientes delas non imos facer unha labor de acompañamento, non imos estar con eles cando necesitan aprender todo isto. Entón, queremos facer un libro moi básico de conceptos, de aclarar conceptos, non de aprender a xente como usar redes sociais e nada deso, que non é o objetivo, senón de dar un toque de atención a todo este colectivo para que vexan que necesitan facer algo, que non poden abandonar os seus fillos, alumnos, primos, sobriños, etc., no mundo digital así libremente. Hai unha frase que repiten dous autores, unha frase que me gusta, porque sempre asociamos tecnoloxía, ou hai o vicio de asociar tecnoloxía o último trebello tecnolóxico, cando tecnoloxía é mesmamente este bolígrafo que eu teño nas miñas mans. É unha frase que isto que di que tecnoloxía é todo aquilo que non existía cando ti naciches. Efectivamente. Isto tamén nos dá unha idea de por onde nos empezamos a transitar, porque ter sentido común, por exemplo, a hora de compartir fotos, non é necesario saber como funcionan pois as redes sociais, senón ter ese sentidiño. E hai persoas que non son nativos digitais, pero sí poden enseñar a un suposto nativo digital, por exemplo, ese sentidiño de, que vas a compartir esta foto que estás poñendo en unhas redes, que vai pasar con eso? A que te estás expoñendo? Son esas cousas básicas. Son esas cousas básicas, ou non lle fagas a ninguén nas redes sociais o que non lle farías no mundo real, e iso que distinguir redes de mundo real non é algo que me guste, porque para os rapaces non hai diferencia, é parte da súa vida. Ese sentidiño común que habería que aplicar en todas as cousas da vida e que moitas veces nos olvidamos del, e en especial isto no tema dos nativos digitais, que como xa se supón que veñen aprendidos de fábrica, pois como que facemos unha deixación de funcións. Hola, soy Eparquio Delgado y soy uno de los autores del libro Los nativos digitales no existen. Yo he colaborado con un capítulo en el que analizo el asunto de la adicción a Internet, si realmente podemos hablar en sentido estricto de la existencia de algo llamado adicción a Internet. Yo defiendo que la adicción a Internet como tal no es un concepto adecuado y que el hecho de hablar de adicción a Internet puede distraernos de las causas reales que llevan a las personas pues a dedicar demasiado tiempo a usar Internet de alguna manera. Esta é unha obra coral, tedes desde expertos no mundo das comunicacións, en marcas, ata un psicólogo. Efectivamente. Eparquio Delgado. Eparquio Delgado, porque un destes mitos, igual que dos nativos digitais que anda por aí, é o da adicción a Internet. Hai clínicas onde se curan dunha cousa que non existe. Pois bueno, queríamos que alguén que supera o tema nos escribiera, nos contara se existe ou non esta adicción a Internet. Eparquio xa adelanta, el considera que non, aínda que haxa persoas que a utilizan máis do que deberían, pero eso é un problema que non é culpa entre comillas de Internet, sino que esa persoa probablemente ten algún tipo de problema que a levaría, se non fora con Internet, pois estar enganchada ao xogo, á televisión ou a calquera outra cousa. Hai cousas que chaman a atención. Por exemplo, que a xente nova, unha cousa que é habitual utilizar nos traballos, como pode ser un correo electrónico, para eles é un mundo incógnito e desconocido, sobre todo os códigos e as claves, porque acostumados á mensaxería instantánea, que ten os seus códigos informais, non saben logo cambiar a un código formal, como sería noutrora escribir cartas, por exemplo. Sí, o código formal é distinto. Non saben eso de que non debes escribir todo mayúsculas porque parece que berras. Non saben plantexarse un pouco de non respostar aos correos rapidamente porque igual estás mosqueado. Non saben cousas tan básicas como xuntar un arquivo en correo electrónico. E isto, cando vayan a buscar traballo, cando terminen a súa formación universitaria, a onde van a ir? De feito, Ana Blázquez conta no seu capítulo que se ten atopado alumnos de primeiro de carreira que non saben facer isto, non saben adxuntar un arquivo en correo electrónico. Estos son nativos digitais?
Non me acordo quen decía no libro que, por exemplo, agora con Instagram podes aplicar unha chea de filtros rapidamente de forma instantánea e non tes consciencia do que tes en local no teu terminal e no que está na nube. E que, sin embargo, que xeracións anteriores tiveron que pelearse duramente co Photoshop, esa pelea o que fixo é aprender unha chea de cousas, unha chea de recursos e saber un pouco por onde se transita. E agora é tan fácil, é tan doado que non se distingue o que é privado do que é público, e precisamente por eso os rapaces tenden a olvidar que están a construirse a súa imaxe digital e que a súa imaxe digital vai a ser a que probablemente lle dé paso ou non a un traballo. Efectivamente, non diferencian cousas. Contaba non hai moitos días J.M. Mulet unha anécdota moi curiosa e significativa. Falaba dun alumno seu que lle enviaron un correo dicindolle que non podía entregar un traballo ou unha cousa así porque o seu avó estaba moi maliño no hospital e tiña que facer turnos para axudar a cuidalo. E esa mesma noite aparecen fotos dese chaval de farra subidas ao Facebook, donde tiña agregado a JM. Entón, claro, vale, podes contarlle unha trola a un profe, todos o temos feito, pero aplica os filtros en Facebook con un pouco de sentidiño. Seguramente este chaval non sabía que hai filtros en Facebook para ver quen pode ver ou non o que te subes. Pois isto é un problema, igual que un problema de cara, pois eso, si estás a subir según que tipo de fotos, cando dentro de uns anos vayas ver traballo e a persona de recursos humanos da empresa en cuestión faga unha búsqueda, que vai a topar aí? Pois bueno, tens que ser consciente. Non digo que non o pases ben, non digo que non subas según que cousas, pero con sentidiño. Sentidiño e acompañar, educar, en este sentido, hai preguntas que eu supoño que moitos pais se fan no que no libro dades as claves para interpretar. Por exemplo, non se di, pero cando sería convinte, por exemplo, que un neno ou nunha nena pois teña o seu primeiro móvil? Que supón eso? Como debe ser esa transición hacia eso, o primeiro contacto coa rede? Non dades unha solución numérica, porque non a hai. Non a pode haber, pero si dades as claves. E penso que as claves é dicir que a inmersión neste mundo, nesta rede, nas tecnoloxías, sexa unha inmersión acompañada, guiada, e pouco a pouco ir facendo as etapas que se deben facer, igual que os nenos cando antes de que vayan sós pola rúa ti os acompañas e lles ensenas a cruzar, e logo pouco a pouco vas facendo fitos. No mundo digital ten que acontecer algo semellante. Efectivamente, hai que acompañalos desde moi cativos, porque hoxe en día viven nun mundo no que están en contacto continuo con este tipo de dispositivos, con acceso a internet. Se os tes aislados hasta os 12 ou os 14 anos, o día que atopen unha máquina conectada vai a ser o fin do mundo para eles. Entón hai que acompañalos desde moi pequeniño, dándolle pouco a pouco máis grados de liberdade. Cando empecen a utilizar un ordenador sós, pois que sexa un ordenador que está nun lugar común da casa, non para estar mirando o que fan, pero bueno, que saiban que estás aí, e eso sempre pouco a pouco, e non hai unha resposta aos 12 anos, porque depende o grado de madurez do rapaz ou da rapaza, e iso non hai ninguén que o poida saber mellor que os seus pais, pensamos nós. Hai solucións tecnolóxicas que son filtros para evitar ver según que contidos que non son a solución de ningún xeito, non son a panacea, que poden estar, pero non suplen o labor, ese acompañamento dos pais, e sobre todo será esa confianza para que se o rapaz ou rapaza ten algunha dificultade poida pedir axuda e pedir consello. Efectivamente, os controles parentais, os filtros, na nosa opinión, dan unha falsa sensación de seguridade, porque ti podes pensar que o teu rapaz ou a tua rapaza están protegidos de o acceso según que tipo de contidos, pero van a ter acceso calquera día a un dispositivo que non está desactivado, van a ir á casa dun amigo onde eso non pasa, e se van a topar con contidos non adecuados. Aparte que os filtros non sempre funcionan, entón o que hai que facer é acompañalos e pasar de filtros, e se algunha vez atopan contidos non adecuados, que vai a pasar, o que non tens que facer é montarlles un pollo. O que tens que facer é decirlles por qué, darlles os consellos adecuados, porque así a próxima vez, cando se atopen outro problema, van a acudir a ti, senón estás a establecer barreras con eles, e iso é moi malo. Soy Nuria Oliver, soy directora de investigación en ciencias de datos en Vodafone y Chief Data Scientist en Data Pop Alliance. Y mi contribución para el libro Los nativos digitales no existen es un capítulo que se llama Eruditos digitales. En el capítulo, además de destacar la importancia de desarrollar las competencias de lo que se conoce el pensamiento computacional en los niños y adolescentes para que puedan contribuir a la sociedad del futuro,
Destaco sobre todo elementos de inteligencia social y emocional que considero que van a ser fundamentales desarrollarlos al mismo tiempo que desarrollamos las competencias computacionales. Hablo de la importancia de cultivar una cultura de aceptar una gratificación a largo plazo. Hablo de la importancia de el mito de la multitarea, ¿no? Y de la importancia de cultivar el poder prestar atención continuada a una cierta tarea. Hablo de la importancia del aburrimiento como una emoción que quizás estamos perdiendo, ¿no? Como especie, y que es muy importante sobre todo para la creatividad. Y hablo también de la importancia de hacer un uso consciente de la tecnología y valorar y dedicar tiempo a estar sin usar tecnología. Te desente de nivel. Bueno, non nos cortamos a facer a carta aos reis. Dixemos, quen queremos que saia no libro? Tal, igual. Elles escribimos. O peor que podía pasar era que dixeran que non. Dixeron todos que sí. E a verdade, por exemplo, neste capítulo de Nuria, a min sorprendeume bastante esas cosas que dicía, por exemplo, o tema de o valor do aburrimento, o valor de que aburrirse tamén é bo de cando en cando, ou que estamos moi afeitos á satisfacción inmediata, que traballar tamén recompensas a longo prazo, eso tamén é bo. Esas son dos cosas que me chamaron moito a atención. Sí, efectivamente, que quizás unha das carencias que teñen estes supostos nativos digitais, pero que non só se aplica no mundo digital, pasaselles en todo, non están afeitos a esperar polas cousas. E algo que eu coincido co que de Nuria, que temos que volver a traballar, para facer as cousas dun xeito máis paseniño, máis reflexionado, e que non pasa nada se tes que esperar pois a que termine un proceso, ou se un día decides que vas a estar toda a tarde non facendo nada, que o gallá pudiéramos facelo todos de cando en vez. E tamén fala de momentos off, momentos desconectados, momentos nos que, por exemplo, na familia decidimos que son momentos nos que non utilizamos os trebellos. Toca comer e comemos. Efectivamente, nos na casa, cando nos juntamos a comer ou a hora da cea, non utilizamos os dispositivos móviles. Se saímos por aí, pois, non sei, ao cine ou a dar unha volta, pois, hombre, os levamos connosco porque estamos afeitos a iso, pero imos falando entre nós. E é algo que hai que ir facendo, pois eso, desde cativos. Se cando o teu fillo ou a tua filla ten 15, 17 anos, lle queres non impoñer, senón queres que se afaga este tipo de ratos de desconexión, vas a telo moi complicado e que hai que traballarlo desde moi pequeno. Por exemplo, outra cousa que se pode atopar neste libro son as cuestións xurídicas e legislativas que aparecen dun xeito que todos podemos entender. Por exemplo, nos rapaces hai unha idade que sí que está marcada, que son os 14 anos, porque a partir dos 14 anos xa os rapaces xa poden legalmente a tomar certas decisións sobre eles mesmos, sobre unirse a unha rede social ou non, aceptar que lle quiten ou non fotografías, xa non é cosa dos seus pais, senón son dos nenos. Aí xa se van medrando. Esa é unha idade, eu creo que importante. Sí, o que pasa que, como todos sabemos, feita lei, feita trampa. Que non sei se vos lembrades por aquí moito de Twenty. Twenty tiña auténticos problemas co tema de comprobar a idade dos seus membros. De feito, iban por aí de cando vez pedendillos que mandaran o DNI escaneado ou cosas así, porque moitos mentían. E en calquera caso, sí, hai que ter unha idade, hai que a lei ten que decir pois tantos anos, pero de novo eu volto ao que decía antes, é unha cuestión de madurez. Igual ao teu fillo ou a túa filla, se aos 12 anos che di, oye, que me quero facer unha conta en Instagram porque me interesa subir fotos, non sei, dos animaliños de papiroflexia que fago. Igual, tío, podes considerar, e se consideras que ten a madurez suficiente, podes deixar que faga esa trampa, non facerlle esperar 2 anos máis. Sí, claro que sí, pero bueno, a lei é que hai. E acompañando. E acompañando, sempre. Pero, de novo, sí, hai que ser moi consciente de que hai certas limitacións legais, por eso lle pedimos a Borja Suara que nos escribirá un capítulo ao respecto, pero un capítulo escrito como un pai que ademais é abogado, non como un abogado que é pai, sino como un pai que ademais é abogado, para que fora sinxelo de ler e asequible. Que é algo que se agradece, certamente, porque senón un anda así un pouco despistados. Bueno, porque xa di tamén o subtítulo do libro, non? Porque é como educar a tus hijos para un mundo digital, padres despistados frente a niños adolescentes, ordenadores, consolas móviles e internet. Está aí todo vencellado. E falabas de Twenty. Twenty sai bastante. Para ser unha rede social que xa está moribunda, caputo, que xa, bueno, ninguén está xala. Dicir,
si sabe bastante polo que supuso para unha xeración. Eu coido que tamén outro dos grandes acertos do libro é que falan expertos desde ámbitos moi diferentes que se complementan, e se complementan moi ben para ser unha obra coral, pero te decides, bueno, imos dar a voz aos supostamente nativos digitais, imos darlle voz a unha rapaza que está neste rango de idade que conta a feira como a ve ela, e fala tamén do fenómeno da tuentificación. Efectivamente, que era, parecíanos de caixón que si íbamos facer un libro dos nativos digitais, polo menos contar con algún deles, non? Que nos deran o seu punto de vista. E en ese sentido, Claudia pareceunos como moi significativa, porque Claudia Dans, filla de Enrique Dans, de Susana Losete, tamén coñecida como la chica da tele, son dous profesionais que levan moitos anos en internet. Claudia está máis que afeita a estar conectada a internet, a utilizar cacharros na súa casa. Entón, eso, pola súa idade, polo seu entorno, sería unha destas nativas digitais, pero ela mesma renega do tema, porque da expresión, da clasificación, porque, bueno, é perfectamente consciente de que a maioría dos seus compañeiros de carreira, de colexio, non o son, non saben realmente facer uso destas mal chamadas novas tecnoloxías. Entón, sí, parecíanos super importante que Claudia estivera aí para contar como ve as cousas. Se algún destes, supostamente, que xa sabemos que non existe, por activa, por pasiva, nativos digitais, se achegasen onde estamos, e ven o que acabas de ver ti, o mellor pasaría sen darlle valor a esas cousas fantásticas que acabas de ver hai un chisco. Estou seguro de que nin saberían o que son, de que non serían capaces de imaginar a que dispositivos pertenecían. Chámame Fátima García Doval, pero todo o mundo me coñece como Menina de Chexaia. O meu capítulo vai sobre a infancia, a tecnoloxía e a accesibilidade, como estos tres elementos se conxugan para cambiar a vida de moita xente que en outro momento, en outra época, o tería francamente difícil para acceder a certas cuestións que hoxe en día están normalizadas e están normalizadas precisamente polos beneficios da tecnoloxía. E é unha reflexión que moitas veces se nos escapa, na que non pensamos, porque non é obvio, non é unha cousa de todos os días, salvo que esteas no mundo da diversidade funcional, pero que eu creo que é moi necesaria para ver canto nos axuda e canto nos pode axudar en calquera momento. E a vos non se vos escapou ter en conta o mundo das persoas con necesidades especiais, con diversidade funcional, que eso sí que é un verdadeiro, eu non sei, se é milagre o que poden facer estas tecnoloxías. E casos, Fátima García Doval pon abondos e moi emocionantes. Efectivamente, o capítulo de Fátima é emocionante. Se o lees e non se che eriza a velo, se non se che cae unha lagrimiña, é que non é humano. Porque fala efectivamente de como as tecnoloxías están a cambiar a vida a moita xente que antes o tiña imposible, senón moi complicado, por cuestión de accesibilidade, de cuestións económicas, por cuestión de que simplemente non existía tecnoloxía. E agora podemos facer verdadeiras maravillas en ese campo. Casos de persoas que estaban prácticamente enclaustradas ou casos de persoas con autismo que grazas a estas tecnoloxías fan de interface para poder comunicarse co resto do mundo para poder normalizar a vida. Efectivamente, e iso non me digas que non é emocionante. É moi emocionante. E a min tamén gustoume moita a reflexión que facía Fátima sobre o rato, que para nós é unha interface que temos moi asumida, que é moi sinxela de manexar, pero non é tan intuitiva como semella, e en persoas que teñen persoas maiores que teñen un primeiro achegamento, non é doado manexar o rato. Eu, por exemplo, por compartir unha experiencia persoal, desde hai moitos anos que me tocou que estive un verán en África, estive nunha escola, os rapaces que non tiñan esa cultura, o feito de ter un ordenador co rato, o primeiro contacto era complicado, claro. Era moi complicado. Claro, porque moitos de nós a estas alturas levamos 20 ou 30 anos usando os ratos, pero pensad, o primeiro día que lle puxeches a man encima un cacharro ti movías un aparello por unha mesa horizontal que facía que algo se movera nunha superficie vertical. Eso xa exixe un primeiro cambio de coordenadas, de actitude. Eu coñezo unha rapaza que, polo que sexa, aprendeu a utilizar o rato co cable apuntando hacia ela, non hacia fora, como usamos todos, e hoxe en día é como o utiliza. Por qué? Porque fixo esa aprendizaxe. E para ela é o máis natural do mundo. As interfaces táctiles son as que si ti tocas algo e se move, como pasa no mundo real. Pero do rato ten a súa coña. O do rato ten moita tela. Ademais de todos os colaboradores do libro, o primeiro capítulo é teu, no que falas desde os teares ás tablets, no que fas así un repaso
moi ben comprimido de todo o que a historia de todas estas tecnoloxías, esa que falábamos do rato, pos no seu lugar a Douglas Engelbart, que é o esquecido, coido eu, polo gran público, inventor do rato. Sí, efectivamente. Por eso, tío, dos teares as tablets, os teares de Lyon en Francia ao principios do século XIX. O sea que novas tecnoloxías entre moitas comillas. Aí está. O tratamento de información de moi atrás. Pero sí, falabas de eso, de Douglas Engelbart, que foi como o primeiro en facer unha demo super espectacular de un sistema similar aos que utilizamos hoxe en día, con rato, fiestras, este tipo de manexo que hoxe damos por feito, pero estamos a falar de finais dos 60, unha cousa espectacular. Este chegou antes de tempo, por eso non veu un can. Efectivamente, chegou antes de tempo, a moitas as persoas que estiveron en esa demo influíunos moito de cara ao seu futuro traballo no mundo das novas tecnoloxías, no mundo da informática, pero para cando chegou, para cando se popularizou este tipo de interfaces, os patentes de Douglas Engelbart xa caducaran, co que non vía un cuarto, un duro destos, un euro, e por outra parte tamén había patentes novas que esquivaban as súas, así que o pai do ratón, ainda que os suecos din que teñen o seu propio inventor do ratón, que iso tamén daría por outra historia, pero bueno, o pai máis coñecido ou máis descoñecido do ratón non veu un can por el. Hola, buenas tardes. Me llamo Yanis Roca y he tenido la suerte de colaborar en este libro de los nativos digitales no existen. Y es cierto, no existen. Lo que sí existe es una generación de personas que tendrán que gestionar la transición hacia un mundo radicalmente diferente, pero no están ni más ni menos preparados que el resto. Sencillamente lo van a tener más complicado. Como sempre, nesta sección de un autor, un libro, un espazo, que xa temos que rematar, habemos a agasallar cun libro original de Los nativos digitales no existen, eso sí, especial, asinado polo seu coordinador, Javier Pedreira Guicho, a quen acerte onde estamos. O que ten que facer é deixar a resposta, ten que ser digital, porque ten que deixar a resposta entre mañá luns e o venres no noso Twitter coa etiqueta, co hashtag uloguicho, ou ben no noso muro de Facebook, e entre os que acertedes, se acertades algún, non o sei, pois sortearemos un libro. E cada día, a medida que vayan pasando os días, iremos dando algunha pista que vaya mellorando a localización de onde está o Guicho. É un sitio que se pode relacionar conmigo facilmente, que se pode relacionar con o traballo, que se pode relacionar con microsiervos, temos falado de sitios similares, e hasta aquí. Hasta aí podemos ler. Ten relación, pero Guicho non o pisou nunca na súa vida ata agora. Ben contento que quedaches, non? Efectivamente, é impresionante. Javier Pedreira Guicho, moitas grazas por acompañarnos e moita sorte na andaina deste libro que xa empeza forte. Moitas grazas.